Buenos días a todos y todas. Comenzamos la fiesta de celebración de la mosca. Un agosto este año, un poquito diferente a los otros años, como podéis ver. Empezamos a celebrar con una noticia que en cursos anteriores. Comenzamos hoy leyendo unas coplas de un agosto en tiempo de pandemia. E di así. Comenzamos. As coplas deste ano levan algo de tolemia, pois o que máis nos reventa é o tema da pandemia. A recollida da castaña tiña o seu apé, máis agora ten en canto o tema de inclusión. Observaremos as castañas e tamén os vamos do grifo. Antes podías pedir axuda, porque ele está preto de ti, pero no tempo de virus non se pode compartir. Xa ten a solución, de novembro ata marzo, chorizo que se che escape queda pillado co garfo. Neste curso no colexio non se pode facer asado e cambiamos os bullos por un boliño preñado. Nestas tempes de COVID a causa moi mal, nos piña que os moita lata nos dá tamén, tan unha mascarina. Temos borrona de cereira no cuarto con un beso xulo, pois este ano tamén nos falta que nos fai de cereira. Non podemos as castañas, neste tempo que vivides, trocámolas por chourizos e por biquiño de tribes. Con as chourizos e festas, os protagonistas seredes, cargando benefistas máis nos frutos azuis e verdes. Con anaquillos de bica, botellillo de polo, os procedemos do día, respetando o protocolo. É un día de ledicia, pasadio de maravilla, que non vos amarga festa unha simple mascarilla. Hai que pola nestes tempos, por moitas e boas razóns, pero só tapan as bocas, non o sorriso do corazón. Este ano non temos luces, portas e festas abertas, usar cazadora bufanda, mas non poder dar apertas. Ainda así hai que celebrar, con ledicia e ilusión, pois a festa do meu magosto está no meu corazón. Emocións temos a feixe, como diría su pequeño, festestando o noso magosto a beira do río Miño.